Boas tardes e benvidos e benvidas a este recuncho de entrevistas do Conservatorio de Música de Ribeira. Hoxe estamos con Xavier Casal, profesor da aula galega de saxofón. Actividade que, como saben, ten lugar no noso centro e que reúne un fin de semana ao mes a estudantes de saxofón de diversos puntos de xeografía galega. Ola, Xavier, poderías nos contar como foron os teus comezos no mundo da música? Pois os meus comezos foron moi de pequeniño, máis ou menos 6, sobre os 6, 7 anos ou así. Eu teño un irmán músico, o meu pai é músico, non de profesión, pero aficionado, toca moitos instrumentos, entón eu sempre tive música na casa. Eu empecé, provei varios instrumentos, provei o violín, provei a flauta traveseira, tiña na casa o piano, pero, pois de repente, apareceu o saxo, divertiume moito e arranquei por aí, foi o que máis me enganchou. Do violín só recordo estar así, intentando facer que sonara, se me daba fatal. Non sei, por calquera cousa, ao final, o resto de instrumentos, como que non me chegaban a enganchar, a apetecer nese momento, e cando apareceu o primeiro soplo do saxo, digo, guau, enganchou. Eso foi o meu comezo. Logo de rematar o superior, continuaches estudando, formándote fora de España e logo traballaxe, non? Claro, eu todo o grado medio fixeno en Santiago, en Galicia, logo marchei a facer superior a Salamanca, e unha vez que acabei, xa cando estaba acabando, tiña a sensación de que, era algo constante e actual, que sempre falta moito para aprender. Non sei se a vos pasa ou se xa pensades que sabedes todo, espero que entón decidi marchar, sí, naquel momento dos cursos do Encontro Galego coñecí a Maribé, que non sei, creo que a coñecedes tamén, Mari Bernade, animoume moito a ir a Burdeos, coñecela, dar clase con ela, un país novo, eu falaba un poquinho de francés do colexio, fixen ali un par de anos de estudos con ela e con mi nome, Sakaguchi, impresionantes, por suposto, de caña, de especialización, e despois, antes de traballar, involucreime co meu cuarteto, con Fukio, e dediqueime a música de cámara de cheo. Empecé, a parte da parte solista, a facer música de conxunto. Eso foi o meu camiño máis rico, máis prolífico ata hoxe, onde teño máis experiencias. Bueno, xa vexo que valoraches moito esta etapa. Cal sería a experiencia que máis valoraches de estudar no estranxeiro? No estranxeiro moitas cousas. Primeiro, sair da zona de confort de un, é dicir, aprender un idioma novo, arranxarte do teu círculo de familia, amigos, de toda a vida, que non é fácil, pero que logo te abre moito a cabeza, aprender de outras culturas, de outra xente. Ao final, cando te vas fora a estudiar, unha das cousas máis, creo que máis ricas, é que os teus compañeiros de aula que están na túa situación moitas veces veñen como a ti de sitios distintos. É moi común que, estando en España, os teus compañeiros sexan tamén españois. No caso de Burdeos, por exemplo, éramos alumnos de todo o mundo, desde franceses, españois, chilenos, chinos, uruguayos, que máis? De Israel, teño un gran amigo, italianos, o sea, é super multicultural, e de cada un deles, a súa maneira de tocar, das súas experiencias, un pode aprender exponencialmente, non só das clases, senón de cada un deles. Eso é máis impresionante de todo isto. Animarías o alumnado a completar a súa formación fora da nosa terra? Sí, por suposto, por todo isto que estou dicindo. Non digo que teña que ser
necesario que todo o mundo teña que facer, porque ao final é unha decisión moi personal, totalmente única. Hai a xente que lle pode vir señal, hai xente que non o necesita, pero non lle fai falta, pero eu como experiencia, como etapa, o recomendo indudablemente. O sea, o feito de vivir fora e todo isto que estou contando, creo que é algo que abre moitísimo o abanico de experiencias e abre moito a cabeza en xeral da xente. Bueno, ademais de docente no Conservatorio Superior das Illas Baleares, tamén eres membro de Funkio Saxofón Quartet. Cuarteto de saxofón que casualmente, ao igual que a Aula Galega, cumple este ano 15. Poderíanos falar desta formación? Pois, sí, Funkio, pois dicíamos antes que é o meu proxecto principal dos últimos. No meu caso non son 15 anos, porque eu empecé un poquinho máis tarde, porque eles empezaron cando eran estudiantes, precisamente en Baleares. Cando decidiron sair de España para estudiar xuntos, aí é onde me incorporei eu, porque un dos membros decidiu non continuar. Entón eu non levo 15, levo 11, 12 a estas alturas, que tampouco está mal. Foi unha sorte. Sempre eu penso que foi unha sorte, porque ao final, para min, unha das cousas máis importantes da música é compartila, sexa ensinando, sexa tocando con xente, e a música de cámara é o ámbito no que eu creo que me sinto máis cómodo, integrado. É moi difícil traballar 4 persoas en común, poñerse de acordo, dar o paso de mudarse fora, vivir, todo o que fixemos é moi complicado, e logo manter este proxecto no tempo. Pero, bueno, é un luxo. A día de hoxe temos un par de grabacións, de CDs, moitísimos concertos, viaxamos por todo o mundo. Eso é algo que non tería feito seguramente se non os tivera coñecido, se non tocara con eles, e que estou super agradecido de que me escribiran de repente para meterme con eles, así que... Que consello darías aos alumnos e alumnas que neste momento estén estudando música nun conservatorio? Pois o meu principal consello é a todos os niveis, non só iniciación ou avanzado ou intermedio, é que sexades inquietos, que sexades curiosos, que escoitedes moita música, que vaiades a concertos, que todo o que vos din, profes, colegas, amigos, o absorbades, que toquedes obras que vos gustan, que non vos gustan, que vos empapedes de moitas cousas, porque canto máis aberta teñas a cabeza, máis ides aprender, máis ides descubrir que é o que vos gusta, o que vos identifica, que queredes descartar. Creo que ides ser mellores músicos, creo que vos vai enriquecer e ides aprender moito tamén para a vida en xeral. Creo que na música podemos aprender moito de maneiras de facer fora da música en todos os ámbitos. O sea que inquietude, curiosidade, absorción, empaparvos, vale? Creo que é o mellor que vos podo aconsellar. Moitas grazas a todos por vernos e... Grazas tamén a Xavi por deixarse entrevistar. Moitas grazas. Gracias a vos. Ata a próxima.